Pues seguimos con este maratón. Siempre me sale en femenino, ¿eh? Y hay un intrusismo lingüístico, claramente. Este maratón de directos de este Día das Letras Galegas 2020, dedicado a Carballo Calero, que se está deseando a, bueno, a publicaciones que estuvo poniendo en Instagram, van referidas, pues sí, son a vida e obra de Carballo Calero. Agora gustaríalle moitísimo se Calero seguira vivo. Imos ata Lisboa, se non me engano. Imos a falar co profe que moitísima xente coñece. E as persoas, sobre todo, que asistiron a aquela manifestación primeira de Queremos Galego, aquela manifestación xigante que inundou a Praza do Obradoiro, que Carlos Callón. A ver si está por aquí. Preguntaremos a ver si él también está fuera del país o pudo voltar. ¡Boas! Hola, boas. Xa non sabía se isto ia ir, mas vai ben, non? Urrula perfectamente. ¿Dónde te atopas? Pois en Belén, en Lisboa, onde vivo desde hai 2 anos. Nada, é iso. Entón participei este ano desde internet, desde as redes sociais, cos chíos convocados por Queremos Galego e pola mesa. Faime moita ilusión traerte estes directos, Colín, porque, bueno, xa nos coñecemos dende hai moito tempo. E claro, non sei se como falarche de sacarche esta info que a mellor moita xente está interesada ou falar un pouco así da vida, que tal, Carlos? No, Pero eu bueno. a ti lembro-me que nos coñecemos cando ti estabas facendo un traballo de investigación e, de feito, o primeiro nome que teño teu no móvil é Carlos Rapaz de Políticas porque era unha investigación que estabas facendo, entón viñeras polo local da mesa para facer unha entrevista. Pois de Lembro rapaz de perfectamente. políticas, pois sendo ese mozote, este homiño que es tan activo, non? A verdade é que sí. Non, pero é unha Total. alegría. Por un lado, faime sentir vello, claro, mas por outro lado, mola moito. A verdade é que é super agradável ver a xente aí que vai facendo ese traballo de formiguiña, que vai situándose, é moi bonito. Pero que información me querías tirar aí? ¿O qué? ¿Que no esperéis? ¿Qué información me querías preguntar? No, claro, se falarche, claro, aquí anunciábate, ¿no? Como a persoa que bueno, que estaba detrás desa de primeira gran manifestación de Queremos Galego, non? Aquela manifestación que inundou a Praza Obradoiro, que lamentablemente hoxe non podemos sair ás rúas a manifestarnos como faríamos calquera 7 de maio. Pero bueno, que aquel pudo ser un inicio que cambiou ese 17 de maio, porque non me lembro dunha Sí. manifestación tan grande. Sí que houbera unhas antes cando a FAES e o PP comezaran así coas movilizacións máis noxentas, máis repulsivas contra o galego, hai cousas que parece mentira que chegase, escoitadesme ben, verdade? Cousas Sí. que parece mentira que chegasen a ouvir, pero lembrade que nos anos 2007, 2008, comezos de 2009, había mesmo persoas que saían en xornais madrileños, dicían, por exemplo, unha señora de Vigo dicindo que os seus fillos non podían aprender español en Vigo, non? Cousas dese estilo, que son o mundo ao revés, que son persoas estilo das que saen agora no bairro de Salamanca, non? Pero claro, era un nivel de ataques furibundo contra o galego, moi apoiado mediaticamente, moi apoiado economicamente, mas en case respaldo social. O que pasa é que a xente vía con raiva, non? O feito de que se presentaba o mundo ao revés. E poxa, cando Feijóo gañou as eleccións por ese puñado de votos tan tan dolorosos, non? Pois recordemos que as primeiras eleccións gañou unhas tendo menos votos que a oposición, iso creo que é importante de lembrar. Pois cando gañou esas eleccións, gañou unhas ao en primeiro de marzo, primeiro de marzo sería. E depois a manifestación de en 2009 o da 7 de maio, eu recordo esa manifestación do 17 de maio de 2009, para min é que lembro con especial emoción, porque lembro-me de estar mirando para Iria Taibo, que era a secretaria xeral da mesa, cando estábamos saindo coa faixa, porque nos medios de comunicación case non falaran desa movilización, na TVG, imaginade, xa era totalmente vetada toda a posibilidade de falar de calquera cousa desa.
compromiso de Fran Rei comentándome: Carlos, oye, que hai un problema, que nas estacións do tren teñen un problema porque xa están saturados, hai persoas na estación da Coruña querendo vir e xa non collen máis persoas. As autoestradas, que estaban tamén con esas por causa das barreiras, estaban con quilómetros de retención, era algo como, a serio está acontecendo isto. Wow. A raiva e ao mesmo tempo a emoción, que a saída da manifestación ese 17 de maio de 2009 foi en silencio, case, pero a xente aplaudindo. E ainda me emociona agora cando lemos a xente aplaudindo. Eu case me poña a chorar nese momento, a verdade que sí. Porque foi un momento... A mí acaso me poña a hacer de cariño, Foi un momento emotivo, foi un momento como... Ainda estamos aquí, non? Sempre están a por nós, sempre teñen o poder mediático, o poder económico. E nós aquí estamos como formiguiñas, non? Pois unha iniciativa aquí, pois un rapaz que está en Madrid organizando unha serie de entrevistas que deberían estar na TVG, Carballo Calero, que está un xeito discriminado e non tanto a movimento social que fai que estea vivo, presente, e con forza, non sei, o grande misterio da lingua galega é a súa supervivencia, non? É que ainda a día de hoxe, a pesar de todo, de que nunca tivemos o poder, a pesar diso, seguimos existindo, con dificultades, pero seguimos existindo. Imaginaste que as cousas foran ben, que houbera un respeto pola cultura e lingua, onde chegaríamos? Claro, esa para min é a chave, non? Esa é a chave, porque se unha persoa tivese opción de escoller, podría escoller o galego. O que é sorprendente é que, claro, agora iso, son profe en Lisboa, mas lembro-me cando era profe en Caldas de Reis, hai 2 anos e medio aconteceu isto, non máis, e que lle puxera a rapazada un vídeo de Monoulius Dog, o grupo este de Noia. E lembro-me que unha rapaza que me dixo, en terceiro de eso, díxome: profe, é a primeira vez que vexo xente nova e guapa nun vídeo musical en galego. É a miña función como profesor de secundaria ensinar vídeos de xente nova e guapa. Non é esa a miña función. Mas, claro, efectivamente, se a TVG cumprise co seu papel, se a Televisión Española cumprise co seu papel, claro, se... Porque ao final temos unha lingua que en teoría é oficial, e na práctica é unha oficialidade de riso, non? Unha oficialidade de baldeira. Claro, ti dices aqueles momentos en primeira liña de, pues iso, que era un conflicto real, non? Eso de el gallego, están imponendo el gallego, que eu supoño que para ti, que tiñas que dar a cara, non? Por unha asociación tan importante como é a Mesa, ou logo tamén representando a moitas na plataforma Queremos Galego, ante que eu considero estúpidas, porque son estúpidas estas acusacións, non? De que se impoñía o galego, de que os nenos non falaban galego, cando despois, máis tarde, as estatísticas mostraban unha perda xigante de galego falantes, e que agora cantos nenos falan galego, non? Como aguantaches aqueles momentos, e se crees que eses momentos se repiten aínda hoxendía? Sí, mas é certo, é que eu psicolóxicamente non era fácil moitas veces ver como te colocabas nunha situación en a cal colocaban diante de ti a persoas con argumentos de troglodita, con perdón para os trogloditas, non? No sentido do seu odio e desprezo, porque quen odia e despreza unha lingua, odia e despreza todas as linguas, non? E como colocaban diante de ti, é como se fosen as mesmas posturas, non? Como se o defender o dereito de cada persoa poida usar a lingua, escolla a lingua que queira, e que todo mundo poida formarse nas linguas, non? En galego, que é o que defendemos, que o queremos, pero ninguén está contra o español, que nos presentan a veces como non, que, non, mas ti que te coloques nesa situación, colocarte cunha persoa que, no entanto, repite mentiras tras mentiras, e tens que estar nesa... Non, claro, é que antes comentaba o da señora de Vigo, mas lembro-me tamén dunha cousa que saíra en todos os medios de comunicación, dunha nai que protestara, esta fora unha nai da Coruña, que protestara porque o seu fillo tiña un libro de texto en galego. E non protestaba porque tivese poucos libros de texto en galego, senón porque dicía que ten un libro de texto en galego era unha imposición. E esa señora, con esa queixa, saía en todos os medios de comunicación. E aínda tiñas que estar aí dicindo que está usted a favor de la imposición de que el niño tenga un libro de texto en galego. Mira, se usted a favor de que os nenos e nenas aprendan na escola galego, español, que aprendan... Non, non estou a favor de que o dereito á ignorancia. Non? E é certo que ver como eses discursos tan retrógrados tiñan toda esa megafonía, pois doía e doe, non?
E por iso son tan importantes movimentos como o Instagram en galego, ou como a mesa, ou como queremos galego. E, de feito, ainda, agora non son presidente da mesa, mas tiveron o detalle e o cariño de me nomear en presidente de honra, que xa me fai sentir como máis guai. Pero que por iso teño que pedir que se ainda as persoas que están aquí vendo isto non son socias da mesa, que se asocien, que se afilen, que a mesa é fundamental que siga existindo. E agora como ves a situación? Crees que piorou bastante moito máis ou non foi tanto tan grave como se esperaba? Houve cousas que poderían ir a peor se non fose a movilización, as movilizacións que houve. Iso é así. O PP non contaba. Quero dicir, na lógica do PP, fixeron un informe daquela cando comezara o goberno de Feijóo, nese informe comentaban iso, de que había unha perda moi acusada de falantes, de que nas cidades, a perda, pois que era enorme, xa na xente máis nova, pois que era máis... Non contaban, e dixen o seu propio informe, que non contaban con que xente falante de español saíse a rúa para defender o galego. Non o contaban. E hai que lembrar que iso aconteceu, que moitas persoas dixeron, non, yo non hablo gallego, pero o gallego é mi lengua. E saíron á rúa, asinaron campañas, e seguro que moitas persoas que son seguidores do Instagram en galego están nesa mesma situación, de dicir, eu non falo galego, mas eu non quero que se perda, eu quero que os meus fillos, se os teño ou se no futuro os podo ter, que os aprendan. Entón, creo que esa é unha posibilidade tamén de futuro. Se lle facemos caso a ese informe do Partido Popular, o que mostra é que se houvese, na liña do que dixías antes ti, se houvese unhas políticas a favor do galego, que sería máis fácil recuperálo. O que pasa é que moita xente non o fala, porque claro, como vas a escoller, eu que sei, ver pois, The Politician, que foi a última serie da que gostei en Netflix, e como vas ter a opción de escollela en galego, se non tes opción en galego. Entón é imposible, quero dicir, iso é unha escolla forzada. O galego, como vas poder levar aos teus sobrinhos cando reabran os cinemas, que esperemos que sexa cedo, e se cumpriren as condicións de sanitarias? Somos a única lingua que non estrea ningún filme infantil e juvenil, a única lingua do Estado, a única lingua do Estado, e iso hai anos non era así. Entón, quer dicir, sempre foi unha cuestión de pequenos exemplos comparado ao catalán ou ao vasco, pero claro que hai cousas na liña do que dicías que se podrían facer e non se fan porque o poder político non quer. Mas podía ser pior e conseguimos que non fose. E que cousiñas podemos cambiar? Porque, bueno, levo toda a mañá dicindo o mesmo, pero as cousas negativas sabemos cales son, sabemos o que falla, porque todo estamos todo o tempo falando o mesmo argumentario, pero que cousas podemos facer para reverter a situación a nivel persoal? Por exemplo, Xaver Díaz decía, os neofalantes, que se declaran, non, xa abertamente, mira, eu era castelán falante, chegou o momento, pois, mira, vou a cambiar, aposto polo galego, e a miña vida vai ser a partir de agora en galego. Que máis cousiñas podemos facer a nivel persoal para reverter isto? Sí, somos un país de conversos, non? Aí Xavier Díaz ten toda a razón. E Xavier Díaz, a propósito, outro cantor que se tivese, ou seja, xa moi querido, moi admirado, pero imaginade que tivese a megafonía que tiña que ter por parte dos medios públicos. En fin, sería un fenómeno mundial, ¿no? como en algúns sectores, mas debería serlo moito máis. En fin, o que podemos facer? Pois eu vou ser un mini publicitario. Como dicía no libro Como defenderes os teus dereitos lingüísticos, quere conxugar catro verbos, ¿no? Que son o verbo usar o galego, ¿no? Pois hai persoas que optamos por usarlo con normalidade, outras persoas que poden optar por usarlo nuns ámbitos sí, noutros ámbitos non, mas usar, que cada vez dar o paso a usarlo máis, non? Ali onde nos entendan, ou pois poder utilizarlo con normalidade. Escoller o galego é outro verbo importante, non? Ali onde teñamos opción, optar por él. Se podemos pôr o Facebook en galego, poñámolo. Se conseguimos que Netflix, HBO, etc. teñan opción de galego, escollámolo. Hai moitos, os caixeiros, todos os caixeiros automáticos, foi un traballo que conseguiu a mesa, mas todos nestes momentos dan opción de galego. Escollamos o galego, non? E iso, ademais, moitas persoas que non son galego falantes tamén escollen o galego aí. Non, que se trata de ir aumentando espazos nese sentido. Un terceiro verbo, un poquinho máis complicado, que é o verbo solicitar.
máis digo máis complicado porque ás veces, e só ás veces, nos encontramos con persoas contrarias e reaxias. Mas tamén non poñamos o carro antes dos bois. Hai persoas que se lles pedimos a información en galego, as cousas en galego, que non la van da, que non la van entregar, non? Eu lembro-me cando saquei o carné de conducir, xa hai uns anos diso, eu escollín a autoescola porque tiña información en a publicidade en galego, e cando me entregaron a matrícula, non me entregaron en galego. Entón, eu dixen, se me podía ser en galego. E dixen, ai, espera, espera que a busco. E como non a pide ninguén, encontrarona, imprimirona, e sinei a matrícula en galego. Xa dixen, para a próxima, podes entregarla por defecto en galego, non é necesario que pidamos. Mas moitas veces, con solicitalo, xa estaría. Entón, temos usar, escoller, solicitar, e un cuarto verbo, non? Esa Santísima Trinidade, pois, é un único Deus verdadeiro. Ainda que o único Deus verdadeiro sería usar, na verdade. Mas ese outro verbo é mobilizar. Participar no movimento que hai en defensa do idioma, non? Pois, que traballo custa seguir Instagram en galego, Twitter en galego, non? A Mesa pola Normalización, queremos galego, se nos propoñen facer un chío, participemos nese chío, non? Ese tipo de... Despois eu continuo a animar, non? Participar activamente, afiliarnos a Mesa pola Normalización, ese tipo de cousas, non? Uh-huh. Non sei en cal dos teus libros era que eu lin, pero claro, a mí pásame unha cousa curiosa, que eu colla información dos libros que leo, documentais que... Depois non me lembro de onde saquei, pero o bo que me queda na cachola, non? E era un libro teu que creo que explica moi ben un debate que tuvemos agora mañán co tema de o galego normativo, non? É que a mí non me representa. A mí o galego normativo non é o galego que eu falo. Moitas veces ese galego que eu non falo é porque nunca o escoitei. E non é que o escoitara porque o acaban de inventar. É que o galego que falo eu ao mellor non é que estea moi ben. Porque ao mellor sustituín onte por ayer, luns por lunes. En un dos teus libros, lembro perfectamente que falabas dese troco, non, das palabras, que agora soaríanos moi raro que ayer se considerara galego, pero hai xa moitos termos que están tan metidos dentro, nosa, que o bueno, Dios, vas tirar o bueno da lingua é moi difícil. Témolo moi, moi interiorizado. Non, que opinas ti sobre o tema do galego normativo ou como facer, darle unha volta, non, para entenderlo mellor? Sí, o libro no que falo en como falar e escribir en galego con corrección e que é un título así de libro de autoaxuda, porque aínda que a autoaxuda propiamente non existe, quixen brincar un poquinho con iso, na idea de ver que hai unha serie de pequenos trucos que nos poden facilitar o idioma. E moitas veces eses trucos efectivamente non son trucos gramaticais, porque a gramáticas temos moitas, entón con estudar as gramáticas, mas o problema non é ese. O problema, como ti ben indicabas, é social. É cando non consideras válido un idioma e, por tanto, dis, non, é que para... A mí sempre me lembra cando eu comecei a decatarme, non? De que a fala de Ribeira, pois que era unha lingua con todas as consecuencias, unha moza da miña idade, xa hai 20 anos disto, non? Hai algo máis de 20 anos, o tempo pasa. Dicía, es que tú andas con eso del gallego, pero yo para hablar gallego como ese de la TVG, que es todo de laboratorio, no sé qué, e dixo, pues fala, xa te falo con Ribeira. No, es que yo para hablar gallego ese de consensivo e congeada, entón, cal era o gallego. Al final, se tivese prestixio, se tivese poder, esa discusión non existiría. O debate, se o désemos en termos lóxicos, é moi fácil. O problema é que a clave fundamental está no poder. Está no poder político e no poder económico. Porque, en realidad, de todas estas palabras que din que son inventadas, que non están na fala, pois, mira, eu tamén pensaba que a palabra aboa, eu pensaba que era unha palabra dos libros de texto. Eu pensaba que era unha palabra que non existía na fala. Non, era palabra, non, que en Ribeira, donde eu son, que toda a vida se dixera abuelo e abuela. Cal non sería a miña sorpresa cando descubrín que abuelo, abuela se usaba desde a xeración de miña nai e de meu pai. Que antes non se usaba. Que antes usábase ou ben madre tal, padre tal, sí, madre Rosa, padre tal, ou padre Lourenço, sei que dous nomes dos meus dous bisavós meus, ou
usábase a bo, a bo. A propósito, que a mesma distinción vocálica que se mantén en portugués. Entón, isto de que desde sempre se dixo así, moitas veces, cando nos pomos, lembrame tamén unha vez nunha contrición, isto é un poqueño desagradável, que eu pedín para na sobremesa en Santiago unha pería ananás. Ananás, a froita. Entón, a camareira díxome, ananás, ananás, e iso que é? Mi abuela nunca dixo ananás. Entón, eu dixen, pero, primeiro, que sabe ela do que dixo non dixo a súa abuela? Segundo, cal é a historia da froita do ananás? Ananás é unha froita que se cultive aquí? Cal é a historia da palabra? Quero dicir, que ás veces é un bocadinho extraño, ou se nos pomos a mirar esa historia desas palabras, ver que en realidade ese preconceito de sempre se dixo así, que non é verdade, que se repite como un preconceito, porque o problema é que a lingua que se ve aí é unha lingua que non ten poder, e, por tanto, crea unha certa incomodidade de por que motivo esta persoa está utilizando como lingua de prestixio unha lingua que eu entendo que non ten prestixio. Bueno, Ricardo Carvalho Calero acaba de darlle like a este comentario. O termo avó. que é a oposición, non? A opinión de Carlos Callón cara, bueno, o posicionamento pues, que Carballo Calero tiña de cal debería ser, non? A liña futura do galego xa non se quere sobrevivir, senón a que debería ser. E máis estando sí, en Lisboa. Sempre falamos do Carballo Calero como pai do reintegracionismo, que está moi ben, e aparte ver como persoas que foron discriminadas pola oficialidade autonómica, que son persoas tan queridas e tan apoiadas e tan vivas, non? Iso creo que dá para pensar moito. Mas hai que recoñecer, no entanto, que Carballo Calero non é nada singular nese sentido. Te vou explicar. Carballo Calero, o que fai é, cando un momento o poder decide que hai que dicir que galego e portugués son idiomas diferentes, Carballo Calero di, collo, de onde están tirando isto? Se nunca na filoloxía románica se defendeu isto, como poden defender esa posición? Pensemos que non hai ningún documento académico anterior ao ano 1971 ni planeta de ningún estudo académico que defenda que galego e portugués sean idiomas diferentes, senón que falan sempre do mesmo sistema lingüístico, a mesma lingua, ainda con personalidades diferentes, iso sí, mas non como unha lingua diferente, porque senón, se comenzamos a dividir así as linguas, podemos isto non acabar nunca. Entón, que galego e portugués son a mesma lingua, Carballo Calero mantén unha posición e outras persoas, por motivos que sexa, decidiron mudar. A Real Academia Galega históricamente defendía iso. O propio Instituto da Lingua Galega, cando se cría nos seus primeiros manuais, os manuais Gallego 1, 2 e 3, fala diso. Fala de que galego e portugués, todos deixamos que no futuro teñan a mesma ortografía, mes agora por motivos pedagóxicos. Entón, mesmo ás veces cando pensamos que estas institucións de sempre defenden esa posición, non é verdade. O que acontece é que cando avanza a autonomía, ou seja, cando se van creando as redes administrativas da autonomía, aí esas institucións son cooptadas por un poder que decide que iso non se pode defender, porque iso significa un perigo político. E que Carballo Calero aí o que fai é manter a mesma idea. É como Valentín Paz Andrade. Valentín Paz Andrade non é nada singular nese sentido. Vai Valentín Paz Andrade dicir, é porque teño que dicir unha cousa que non é diferente da que sempre defendí. Non? E de feito é moi curioso, cando vemos moitas das figuras estas históricas que vemos como grandes defensores agora de que o galego e o portugués son idiomas diferentes, se ollamos un pouquiño para atrás nos seus artigos que escribían nos anos 60 ou boa parte dos 70, non dicían iso. Non dicían iso. Entón, e ademais, claro, os estudos académicos teñen que depender do que a Xunta, por un motivo de subvención, diga que hai que dicir. Eu creo que que académicamente non é unha boa forma de comportarse, non? E obedecer ao ditado dos poderes. Entón, eu defendo iso mesmo, só que entendendo iso, que despois hai que ser posibilistas, que hai que avanzar paso a paso, e aí parece moi inteligente o que está facendo, o que está propondo a GAL do binormativismo para o galego. Pareceme que vale máis eses pasos concretos que falar sen ninguna cousa a que agarrarse. Se alguén quere pois, o argumentario que acabas de facer, non? Sobre esas decisións políticas que se tomaron nos 80, a GAL sacaron un documentario sobre o decreto Filgueira,
Eu subín hai unhas horas, por se alguén o quere ver, dura 30 minutos, está no Instagram TV aquí tamén, aí explican bastante ben esas decisións que se tomaron case a nivel político, máis que a nivel académico. E que foi a nivel político, lembremos, Carballo Calero era o catedrático da... único catedrático de lingua e literatura que había, ele non estaba de acordo, que as primeiras normas oficiais do galego eran normas na liña histórica que Carballo Calero defendía, e que duraron un mes. Un mes. E por que motivo decidiron que esas normas non pudesen continuar? Son motivos puramente políticos, vaya. Puramente políticos. Avalado polo chamado piñeirismo. Claro. Avalado non, movido polo piñeirismo. Lembrome, non sei quen dicía no documentario este unha frase que me, uf, fíxome tremer, que era cando estaban debatindo ese tema, decían é que os nenos galegos non poden ter dificultade para aprender castelán se se mete o galego na escola. E foi como, oh, espera, en plan, como que o obxectivo da academia, bueno, da academia, non da academia Constitución, senón do que sería a liña educativa do galego, tiña que ser con unha meta de non fastidiar, non, ao aprendizaxe do castelán. Parece unha tolería. Non, e lembremos ademais persoas como Carlos Casares, grandes escritores, eu adoro a Carlos Casares como escritor, mas a súa postura na política cultural debe ser discutida. Lembremos, por exemplo, no artigo que publicou na Voz de Galicia cando estaban sancionando a profesorado por impartir aulas en galego. E ele non saiu a favor dese profesorado, senón en contra dese profesorado, dicindo que non debían crear conflitos. Non, que queredes que diga? E iso non é consultar. É consultar, iso está na hemeroteca. Porque lembremos que os primeiros profesores e profesoras na democracia impartían aulas en galego, tiveron sancións. Había moitos casos de sancións. Houve na Estrada, houve en Rois... houve en Marín, quero dicir, houve unha serie longa de casos, porque comento todo isto, polo que comentabas ti, dos posicionamentos oficiais, e de como ian efectivamente da man, tristemente, non? Persoas que defendían esa oficialidade, que defendían a marxinación, que era persoas como Carballo Calero. A vida de Carballo Calero nos seus últimos anos non foi fácil. Unha persoa que tanto fixo, que tanto recoñecemento tiña que ter, tiña problemas para editar os seus libros. Por qué? Porque él mantiña a idea de que o galego e o portugués son a mesma lingua. Por que él non mudou de idea, pues, segundo o diñeiro que tivese enriba da mesa? E iso creo que tamén é importante, porque él sabía perfeitamente que a súa vida sería moito máis cómoda. É máis cómoda non só de recoñecementos, non só de recoñecementos, senón de diñeiro. E, no entanto, mantivo as súas ideas. Pues, de ese tipo de persoas hai que tomar exemplo. Pues esperemos, eu espero sinceramente que, bueno, a Academia, a Real Academia decidirá cando toque, se ampliarán o ano Carballo Calero 2021. Eu creo que así o deberían facer, porque, bueno, este 2020 está sendo totalmente desastroso a todo, en todos os sentidos, como para non para un día das letras galegas, non? É o que te dís, porque están se pospondo moitísimas actividades en todo o planeta deste ano para o ano próximo, porque non se poden realizar con normalidade. E a Academia Galega, eu espero e tamén desexo como a ti, que estea de acordo cos tempos e que faga o mesmo que está facendo en moitos lugares do planeta. De pospor, por tanto, e poder festexarmos con normalidade ou coa normalidade posible, polo menos, a Carballo Calero o ano próximo. Que tamén estou 100% de acordo con iso. Que, en fin, que oxalá saiban rectificar en moitas cousas, non? Xa houve momentos peores e hai que manter. Dicía Carballo Calero, lembraba que hai que esperar contra toda esperanza, non? Pois, oxalá unha Academia Galega e un Consello da Cultura Galega que tivese unha postura máis decidida en todas estas cousas. Porque se a Real Academia Galega e o Consello da Cultura Galega estivesen normalmente dunha postura activa en defensa da lingua e da cultura galega, máis do que teñen, pois, a cousa tamén sería diferente. A cousa tamén sería diferente. Entón, ben polo que fan, mas oxalá fixesen máis. A mí sorprendeu-me cando saiu escollido Carballo Calero. Decían, non, que estaban esperando exactamente para o seu centenario, bueno, que cadrara todo ben bonito e tal, pero bueno, sabemos que a figura de Carballo raspa o tragar. pero bueno, alégrome iso de que ao final tomaran esta decisión
Creo que é bastante saudável para a lingua, incluso para dentro da academia, que non sei como debe ser, pero entre os académicos saberedes, pues debatir sobre estes temas, sacar de unha maldita vez unha solución para os que queremos, pues iso, defender unha lingua, e non cando haxa que traducir unha cousa, bueno, propoñerme aquí na cabeza de que grafía utilizo, sigo utilizando o que me din ou voume xa por unhas liñas máis... Que ao final fai o que se manda, non? Os que en teoría saben e coidan da lingua, e por iso se sigue respetando esa idea, pero que tamén temos pensamento propio e ganas de Claro, facer outra cousa. sí, eu sigo en xeral que o espírito da Academia Galega, aínda que a Academia Galega moitas veces non nos siga. Non, porque se vemos as normas da Academia Galega, di claramente que hai que seguir o camiño de aproximarse ao portugués, non? Iso di no, nas primeiras páxinas das normas. O que pasa é que moitas veces eles non o cumplen, mas por fortuna hai persoas que si o fan, non? Pois claro, resulta extraño, por exemplo, que hai un deputado en todo o Congreso dos Deputados e das Deputadas en Madrid que usa o galego un pouquiño na medida en que pode, non? Con dificultades. Ese deputado, por exemplo, di un obrigado. E o lógico non sería dicir que ben, que hai alguén, oxalá máis xente o imite, oxalá non haxa limitacións para usar o galego, iso sería a postura lógica. Non que a Academia Galega dixese, non, pois ningún deputado ou deputada de Galiza debería ter problema, porque no Estado español existen diferentes idiomas e, por tanto, non deberían ter límites. Esa sería a postura lógica. E o que fan é mudar o dicionario da Academia para a mudanza, podes chamar a acepción Néstor Rego, non? Porque Sí. ya uns días despois, para intentar dicir, non, non, eso non é gallego. E dices, como que non é galego, se está historicamente nos textos do galego, sendo os propios. Como, aparte, se as persoas que usan galego o usan, non, persoas como un deputado falando galego que usa, por tanto, existir existe, non? Os problemas do galego non están, desde logo, en recuperar os termos que xa están no xeonio da lingua. Chámese obrigado, chámese o que sei. Moitas palabras que eu pensaba que eran lusismos, e ao final encóntrome con que a miña tía as usa, con que a miña nai as usaba. Non, eu pensaba, por exemplo, palabra bolacha, non? A palabra bolacha en troca de galleta, eu pensaba que era un lusismo, que aquí non era necesario. Claro, cal non sería a miña sorpresa cando vexo que miña nai e meus irmáns usaban bolacha. E eu, máis pequeno de todos, non a usaba. Entón dixen, vamos ver, é que non é xa que utilicen esa palabra máis ao sur de Galiza, é que usan na miña casa. Eu non me estou decatando. Entón, É unha e anécdota non está no propia. dicionario. Estas palabras que consideran que son lusismos non están no dicionario. Cando miña nai lusista non era, non sabía nin que era iso. A mí era fiel seguidora de Ricardo Carballo Calero, Exacto. agachada. A mí sorprendíme que, por exemplo, na miña casa, unha vez, pillei os meus avós falando de segunda, terza e cuarta feira. E pilleinos e dixen, ei, que acabas de dicir? Acabas de dicir cuarta feira. No, no, non dixemos eso, dixemos xoves. Eu, no, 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 vos non dixestes, no, non dixestes, bueno, mércores. Non dixestes mércores, bueno, miércoles. Dixestes cuarta. No, no, dixemos miércoles. Eso falaban os vellos, eso se nos utiliza. Ou termo de tixola pa casa vella, sartén pa casa nova. Exacto, sí. E o das feiras, por exemplo, eu lembro-me de traballar coa miña repasada en Caldas, cando era profe en Caldas, que dixía, porque estas eran as formas que se usaban, non sei que. E ele, nunca na miña vida. Eu preguntaba nas familias, ninguén vai saber, que van saber. Saúdos ao alumnado de Caldas, se hai alguén por aí, a que aí seguides no meu corazón. E moitos, cando foron preguntar, na familia dixeron, sí, era o que dicíamos vellos. Claro, eles mesmos sorprendidos de como, entón, aquí usábase. Entón, por que se deixa de usar quinta-feira e se pasa a usar jueves? ¿Por qué? Porque a xente lle parece máis bonito, non? Porque iso a idea de aquí sempre se dixo jueves, ao final te cataste con que se dixo jueves, desde que bateron nas mans desa persoa na escola, porque, ou, eu que sei, ou un amigo que me dicía, que un amigo de Lugo, cando recuperou o galego, o último lugar onde comezou a falar galego, o último foi coa súa familia, porque era onde lle custaba máis traballo. E cos amigos, cos desconhecidas, moita xente comenta iso mesmo, non? É que o último lugar, entón, na casa un día comezou a falar galego, con moita extrañada,
E un día di a nai, mamá, podes me pasar o coitelo? E a nai emocionouse pola palabra coitelo, porque lle dixo, ai, coitelo, esa era a palabra que eu usaba antes, pero que naquela casa que fun servir, dixerme que non se me ocurrise usar de novo a palabra coitelo, que había que dicir cuchillo. Non, é así, con, quero dicir, é o fumigar continuo durante moito tempo. Antes, alguén preguntaba por aí, non sei se era o Blandino ou era outra persoa, a diferenza entre Galiza e Portugal. Para mí a diferenza fundamental entre na fala entre Galiza e Portugal é que os portugueses nunca lles dixeron, nunca lles bateron as mans por falar o seu idioma, nunca lle dixeron que o seu idioma tal e como usaban estaba mal, etc. etc. Un amigo brasileiro, por exemplo, dicíame, ai, que ti sempre dis verdade. Imos a non sei onde, verdade, ou verdade, eso é extraño. Sí, sí, eu tiñe, é no Brasil como dicides. El díxome, ah, pois nos dicimos ne. Eu, ne. Ne. Quen dicía ne? Miña nai. Miña nai. Entón, claro, quero dicir que moitas cousas dis, están no propio xénio da lingua. E cantas cousas non perderíamos efectivamente se... Porque moitas veces a xente pensa simplemente, non sei se estou dando respostas moi longas, mas a xente ás veces pensa que é un poder, un problema simplemente de prestixio a perda da lingua, e non un problema simplemente de prestixio, que mataron xente no seu momento, aquí sancionaron xente. Aquí houve leis que dicían que se tiñas un libro en galego na escola, pechaban a escola. Entón, pero estaba prohibido. Cando aparecen os teléfonos no Estado español, prohíben falar en galego, catalán e vasco por teléfono. E hai un debate no Congreso dos Deputados onde un deputado di, miren, señores, é que aquí os galegos, como lle vai prohibir aos galegos falar por... E efectivamente, cortaban chamadas de xente, cando comesen os teléfonos en Galicia, non había moitos problemas, cortaban as chamadas da xente e se escoitaban que falaban unha lingua diferente do español. Entón, iso, o que aconteceu no 36, o que aconteceu nos anos 20, o que aconteceu ainda nos 80 coa represión, o que acontece a día de hoxe, canta xente que ten que facer unha entrevista a Inditex, se vai falando galego, non se encontra con... Ai, e tú hablas gallego sempre. Entón, non é de igualdade cando, cando van a notar no papeliño de esta habla gallego. Non, non existe igualdade. E queremos que exista igualdade. Do mesmo xeito que non poden discriminar a unha persoa pola súa cor da pel, non poden discriminar a unha muller, non poden discriminar a unha persoa trans, tampouco poden discriminar a unha persoa pola súa lingua. Iso é algo que pedimos. É unha cousa da que non se fala, mas a maioría das discriminacións que temos dese estilo son esas discriminacións civilinas, mas que todos sabemos e todos interiorizamos que hai determinados ámbitos onde podemos ter problemas. Entón, aínda por riba, temos que soportar un, que nos diga que temos igualdade, ou dous, cando nos din, nos presenta un mundo ao revés. Es que mi niño tiene que estudiar que tiene un libro en gallego. No. Pues a mí é que son argumentales e razonamentos que non son capaz de meter aquí na cachola, igual que alguén discrimine iso pola súa cor de pel, pola súa sexualidade. Son cousas que ao millor é por como educar os meus pais, pero son inconcebibles para o meu pensamento. E moitas veces no caso da galego é igual, a non ser que sexa moi chocante, que digo, hostia, senón é que non son capaz de coincidirlo. Eu lembro do caso dun rapaz que falaba sete idiomas. Foi para traballar na recepción dun hotel en Vigo. E non o contrataron porque se chamaba Xosé. E isto podemos dicir, ai, o Carlos callou un exagerado, claro, o outro Carlos tamén veo somos exagerados con iso. Non, non. O hotel recoñeceu públicamente que non o contrataban por iso. Iso aconteceu hai 11 anos, 12 anos, se non me falla a memoria. Non? Pois son cousas, esa porque la decidiu denunciar públicamente. A maior parte da xente, se tivese que denunciar públicamente cada vez que ella contese, non daríamos sí. informativos. Non daríamos por iso. Pois, Carlos, un millón, pois iso, para ensayarnos esta naquiño de tarde. Claro, eu dixenche aquí as 4:30, e aí que son as... Ahora son as 4. Ah, sí, exacto. Unha hora menos, que sería a hora lógica tamén. Total. Pois iso, un millón por bueno, nun día tan especial, achegarnos estes coñecementos, estas experiencias a todas nós. Bueno, o gallá poder vernos para o ano que ven, un 17 de maio, todas na rúa, e poder manifestarnos, se é posible, claramente, con seguridade, pues, reivindicando o galego.
Pois, oxalá, oxalá. Pois nada, un feliz día das letras para todas e para todos. Coidémonos, que neste tempo hai que cuidarse. De acordo? Coidémonos e coidemos a nosa xente. Totalmente. Pois un millón, Carlos. Vos, chao, chao. Apertas.